E entón comenzamos xa co primeiro participante, que é Daniel, xa coñecido da casa, que é investigador do programa Ramón y Cajal e participante do grupo de investigación Instabra. Ten pesquisa sobre todo en historia agraria, historia social e historia comparada dos fascismos na Península Ibérica, e ten entre as súas obras, por citar só algunhas das máis recentes, el disputado voto de los labriegos, Cambio, conflito e continuidade política na España rural dos 68 ao 86. E entre estas e outras obras son algunhas das máis interesantes obras históricas para coñecer ou para comprendermos a historia social contemporánea da Galiza. Entón, cuando queiras tamén, que vai falar sobre conflitos ambientais e comunidades rurais na Galiza do final do franquismo e a transición. Bueno, pois, en primeiro lugar, moitas grazas polo convite, moitas grazas á Asociación Cultural Unha Gran Porla Negra, e tamén a Matías e a Daniel, que nos contactaron para participar, e para min é un placer participar en estas jornadas, e ademais, espero sobre todo ter a oportunidade de aprender moito, non? Eu, do que vos quería falar un pouco, vou falar de algunhas cousas. Digamos que as historiadoras e os historiadores somos un pouco, temos sempre, ou casi sempre, ese matiz xenético ou xenetista, non? Entón, do que vou falar un pouco son de unha serie de conflitos ambientais, fundamentalmente de uns, que é o conflito que ten que ver coa construción da autoestrada do Atlántico a finais dos anos 70, fundamentalmente dos anos 70, e vou falar de unha serie de conflitos ambientais, ou se os queredes chamar de outra maneira, socioambientais, que, en boa medida, que foron moi importantes no final do franquismo, no mundo rural galego do final do franquismo e da transición, pero que, como veredes despois, con algunhas reflexións que faría ao final, pois, ata certo punto son conflitos que teñen un carácter relativamente cíclico, e temos conflitos como a mina de Touro, por exemplo, ou como o conflito da mina de Porcoesto, por exemplo, que tamén remiten un pouco a lógica que funcionan en conflitos precedentes, non? E ademais, por outra serie de motivos, eso me vai permitir tamén conectar o conflito do autoestrada do Atlántico en concreto con algúns debates que están na opinión pública en tempos relativamente recentes que tienen que ver basicamente coas infraestructuras de comunicación que existen no país e coa racionalidade ou non de outras infraestructuras que están a construir, porque non hai moito tempo, case prácticamente a rematar. Logo podemos falar tamén un pouco desto, pero se queredes ou se vos interesa no debate, non? É unha intervención na que vou falar de comunidade ou de comunidades e vou falar tamén, me interesa tamén falar da contraposición de discursos no marco de conflitos. Vou falar tamén dos discursos que estaban en contra da construcción da autoestrada do Atlántico, que lógicas, digamos, eran as lógicas subxacentes a ese tipo de conflitos, e que actores e que discursos estaban a favor da construcción da autoestrada. E tamén que lógicas ou que, digamos, visións do país e visións do desenvolvemento económico e visións do progreso e do atraso estaban detrás destes discursos, non? Para empezar, unha cousa que habería que intentar definir, ainda que sexa unha maneira así sinxela ou unha maneira un pouco de andar por casa, habería que falar un pouco de que entendemos por un conflito ambiental ou un conflito socioambiental. Básicamente, o que entendemos, os que nos dedicamos a isto, ou por lo menos nos dedicamos a isto un pouco, son conflitos que teñen que ver coa disputa de recursos naturais, de acordo? E, xeralmente, esas disputas por os recursos naturais, algo que vai implicar moi directamente as comunidades rurais, nos casos dos fines de franquismo e da transición, que tamén de algúns conflitos moi recentes, esas disputas polo control e a explotación dos recursos naturais están moitas veces vencelladas a un cambio no uso do recurso. O paso do que adoita ser un modelo de uso de tipo agrario do recurso que vai pasar a ser un modelo de uso, digamos, de tipo industrial. Bueno, o modelo de uso pode ser un modelo de uso, se queredes dicir, xeralmente un modelo de uso do tipo agrario, é algo máis amplo que de tipo agrario. Ten que ver basicamente coa lógica de funcionamento das comunidades rurais, non son unha clave productiva, unha clave máis ampla, é, digamos, o que poderíamos dicir, unha forma, digamos, de uso habitual,
fronte a esta forma de uso habitual que ten moito que ver coa supervivencia e cos métodos de reproducción das comunidades rurais, se vai impoñer unha lógica e un modo de uso industrial. Para que o vexades dunha maneira un pouco máis clara, pois, por exemplo, a construcción de encoros é un tipo de conflito ambiental, socioambiental, no que se vai pasar dun modo de uso agrario ao modo de uso industrial. Por exemplo, algún conflito moi famoso, como o conflito das encrobas, no que o que se fai é explotar unha mina de lignito a ceo aberto para alimentar unha central térmica, vai implicar tamén o cambio no uso tradicional do recurso para un uso industrial do mesmo. Hai máis exemplos, por exemplo, o caso da construcción da central nuclear de Xor, que se chegou a construir, ou, por exemplo, a explotación industrial de areais nos que o modo de uso tradicional tiña que ver con marisqueo ou co lecer, por parte das comunidades que, digamos, habitan os espazos nos que se localizan esos recursos. Bueno, estos son diferentes exemplos, digamos, de conflito ambiental no período que estou tratando, o conflito socioambiental, e a cuestión, digamos, da construcción da autoestrada do Atlántico, que é un proxecto que comeza nos anos 70, pero que vai se demorar moito no tempo, non se vai rematar de construir toda a autoestrada ata comezos do século XXI, ata o ano 2001, e tamén, en certo sentido, ainda que ten outro tipo de implicacións, é un conflito ambiental onde hai unha disputa alrededor do modo de uso. Hai unha disputa, hai unha defensa do modo de uso tradicional, que en boa parte, como dicía, é o modo de uso agrario. Hai unha serie de propostas alternativas para manter, digamos, ese modo de uso, pero ao mesmo tempo hai un discurso moi forte de quen quere convertir eso uns actores e unha serie de sectores sociais, económicos, intereses socioeconómicos que intentan levar a cabo, digamos, ese cambio no modo de uso e pasar unha explotación, digamos, industrial de unha sección do territorio, que coincide basicamente co propio trazado do autoestrada. Antes de entrar tamén máis a fondo en materia, habría que caracterizar dunha maneira tamén bastante xenérica en que consistiu este conflito da autoestrada atlántica. Que é un conflito tamén importante que tenedes en conta, que o momento, digamos, máis intenso da conflictividade ven a ser basicamente os anos 76 e 67, pero que se estades atentos e atentas, que seguro que sí, os medios de comunicación, seguides vendo que ata recentemente determinadas infraestructuras que teñen que ver con a autoestrada siguen xenerando algún tipo de conflicto. Por exemplo, nos últimos anos, a ampliación da autoestrada dende a Ponte de Rande ata a entrada da Vía, por exemplo, na zona de Chapela. Bueno, para falar, digamos, así de unha maneira un pouco telegráfica do conflicto. As obras da autoestrada do Atlántico inicianse a finais do ano 73, estaban inicialmente previstas para rematar no ano 77, pero, como dicía, non rematarán ata comezos do século XXI, ata o ano 2001. A autoestrada do Atlántico ten unha longitude total de 235 km que unen Ferrol con Tui ou viceversa. O capital co que se construiu esta infraestructura foi un capital na súa totalidade, no seu 100% financiero. Estaba constituído fundamentalmente, os socios capitalistas eran caixas de aforro, as caixas de aforro galegas, máis 10 bancos estatais. Como vedes, isto tampouco acabou de mudar moito, porque agora mesmo a autoestrada, despois de 30 anos, atópase en mans de fondos de investimento, máis cambiou moitas veces de mans en canto os detentadores do capital. A construcción do autoestrada do Atlántico se enmarcaba nun proxecto máis amplo de, digamos, escala estatal, que era o chamado Plan Nacional de Autopistas. E, como vos dicía, os momentos de mirante conflictividade coinciden cos meses finais do ano 76 e co inverno, sobre todo coa primavera do ano 77, en unha serie de localizacións ao longo de todo o seu percorrido. Por exemplo, na zona de Cecebre, perto da Coruña, na parroquia de San Martiño de Horto, en Abegondo, en Guísamo, tamén na mesma zona, no Val da Bancal, aquí perto de Santiago, máis ao norte, e, sobre todo, o que máis me interesa a mí, e do que vou falar máis polo guío do hoxe, no tramo chamado Pontevedra Sur, que é o tramo que vai, para que vos fagades unha idea, entre a cidade de Pontevedra e a Ponte de Rande en dirección Vigo. Aquí localizouse fundamentalmente en dúas zonas, na parroquia pontevedresa de Salcedo e no concello de Vilaboa. E logo tamén, como seguro que vos soa,
houve tamén conflitos importantes en relación coa construcción dos accesos urbanos da autoestrada, tanto na Coruña como en Vigo. Bueno, postos un pouco contextualizando, despois de contextualizar un pouco o conflicto, vou entrar a falar da cuestión que ten que ver máis co discursos en contra e co discursos a favor. Na cuestión que ten que ver cos discursos en contra da autoestrada, da construcción da autoestrada, aí sí que imos visibilizar moito máis ou máis claramente o papel e a posición das comunidades rurales. Por que? A pregunta inicial sería por que motivo a construcción da autoestrada do Atlántico foi causante dun fenómeno de movilización social e de unha serie de reivindicacións sociais protagonizadas por colectivos veciñais. É dicir, por que colectivos veciñais, comunidades rurais, de concellos fundamentalmente rurais, pero tamén, digamos, concellos en zonas de tránsito entre rural e urbano, que é un pouco que pasa digamos, no espacio das Rías Baixas, ubicado entre Vigo e Pontevedra, porque comezan a mobilizarse. É dicir, volvendo un pouco á lógica do conflito ambiental, cales son as interferencias que a construcción do autoestrada do Atlántico estaba provocando sobre as formas de vida cotiá da poboación rural, da poboación urbana, e por que, digamos, a construcción da autoestrada interfería tanto coa desenvolvemento da súa cotidianidade como ameazaba tamén as formas tradicionais de reproducción económica das comunidades. Bueno, cando se construe a autoestrada do Atlántico, o primeiro que ven os veciños afectados é que vai haber e se está producindo unha desestructuración dos sistemas de comunicación local. Isto é moi importante, é dicir, vai haber persoas afectadas que, por exemplo, para poder saberes ben como é a dispersión da propiedade da terra no noso mundo rural, hai persoas que, a causa da construcción da autoestrada, terían que desplazarse diariamente aproximadamente entre 10 e 15 km para poder atender as súas leiras. E ademais de, digamos, o impacto que ten que ver, pois, digamos, nas comunicacións, o corte de camións tradicionais, o corte de pasos, o corte das corredoiras, isto ten unha incidencia directa, digamos, sobre a actividade económica, a actividade agraria, pero tamén ten unha incidencia directa sobre as formas de relación intracomunitaria. Por lo tanto, ante este problema, vai haber unha reivindicación permanente das comunidades afectadas que vai ter que ver coa demanda de novas infraestructuras de comunicación que solucionen este problema. Para que vos fagades unha idea, esa reivindicación conseguiu que o número de pasos elevados que na autoestrada do Atlántico se multiplicara por 10 entre o que era a proposta inicial do proxecto e o que foi despois o resultado final. É dicir, os pasos elevados eran unha décima parte dos que estaban, os pasos elevados previstos eran unha décima parte dos que finalmente foron construídos. Outro motivo importante era que a autoestrada do Atlántico tiña como efecto negativo para estas comunidades a destrucción da rede tradicional de captación e distribución de augas, que é algo fundamental no mundo rural. Non había ningún proxecto complementario da construcción da autoestrada para a reposición desta rede de captación e distribución de augas. Ou, por outro lado, aínda que é verdade que a grande parte do trazado da autoestrada se construiu sobre espazo forestal, que xa non estaba tan, digamos, explotado desde o punto de vista productivo, parte da autoestrada se construiu tamén sobre terras de labradío. E, ademais, había outra serie de perxuizos, por exemplo, perxuizos materiais provocados polas voladuras, pola utilización de barrenos de dinamita, con afectación a casas, construccións agropecuarias, etc. E, finalmente, este foi un elemento fundamental, estaba a cuestión das expropiacións. Os afectados, as comunidades afectadas, van a reclamar, unha reclamación central vai ser o xustiprezo, é dicir, que as compensacións económicas que se paguen para as expropiacións sexan xustas e suficientes, e, por outra parte, ademais, as comunidades rurais van a reaccionar moi mal ante as formas de implementación da lei de expropiación forzosa, que é unha lei, en este momento, é unha lei moi... Tenéis que tener en conta que estamos nos anos finais do franquismo,
e a lei de expropiación forzosa é tremendamente agresiva, tremendamente dura, é unha, de feito, digo como anécdota, mesmo houve unha proposta do gobernador civil da Coruña durante a fase de maior conflito para militarizar algunhas zonas nas que estaban tendo lugar conflitos por consecuencia das propias obras. Bueno, todas estas cuestións, evidentemente, incidían directamente, como dicía, nas lógicas tanto productivas como vitais das comunidades rurais, e de feito, unha cuestión que chama moito a atención, ou non tanto, é que, no caso das protestas contra a construcción do autoestrado Atlántico, as mulleres desas comunidades van ter un papel protagonista moi importante na protesta. Isto é un lugar común, é dicir, unha cousa que pasa tamén en probas, unha cousa que pasa en determinados conflictos que teñen que ver coa subsistencia do primeiro franquismo, ou unha cousa que xa pasaba en motíns, digamos, da época moderna e dos albores da época contemporánea. Este papel protagónico das mulleres no conflicto, que quedou moi ben recollido, por exemplo, comentábamos antes, nas imaxes, nas fotografías que sobre o conflicto fixo a fotógrafa catalana Ana Turbau, ten que ver basicamente con a importancia que para estas mulleres das comunidades rurais de Salcedo, de Lagoa, tiña a protesta dende o punto de vista de garantir a reproducción social da familia e tamén o futuro, garantir o futuro dos propios fillos. Bueno, estas comunidades durante as protestas contaron cunha serie de aliados. Logo falaría ao final un pouco de como debemos interpretar estas alianzas. Entre estes aliados eu destacaría fundamentalmente toda unha serie de intelectuais e de sectores profesionais. Por exemplo, arquitectos, xuristas, sociólogos, médicos. De feito, a instancia fundamentalmente dun arquitecto, neste caso de César Portela, e tamén co apoio do Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia. No ano 77 se crea en Pontevedra o CIES, que é o Círculo de Investigaciones e Estudios Sociales, en marzo do 77, que o que vai facer basicamente é fornecer ferramentas de diverso tipo, fundamentalmente asesoramento técnico e tamén legal, para apoiar as comunidades rurais en loita contra a autopista. E despois tamén é bastante importante ter en conta que as protestas que teñen que ver coa oposición dos veciños á construcción do autoestrado Atlántico van a coincidir tamén con outra serie de movimentos e movilizacións sociais que se dan en este mesmo espacio no mesmo momento. É dicir, os movimentos sociais moitas veces teñen unha lógica a través dunha participación transversal de retroalimentación. E aquí, por exemplo, na zona de Vilaboa, é moi importante o movimento social pola reivindicación da devolución aos veciños da propiedade comunal do monte veciñal. O movimento que seguro que coñecedes, o Monte Noso. Evidentemente, vai haber toda outra serie de actores que apoian fundamentalmente partidos políticos e sindicatos de esquerda e particularmente de esquerda nacionalista. E ademais, organizacións que se encontraban en este momento a medio cabalo entre a clandestinidade e a legalidade. Pois no caso do ANPG ou da BNPG, no caso de Comisións Labregas, no caso do Partido Comunista de Galicia, etc. Bueno, unha última cuestión, dentro desta cuestión de os actores en contra da construcción da autoestrada, nos seus discursos, unha cuestión tamén sobre a que me gustaría chamar un pouco a atención é que este tipo de conflictos ambientais, tamén o da autoestrada, son conflictos que teñen un enraizamento, por dicirlo así, ou unha localización, unha ubicación local, pero o conflicto consigue, a relevancia do conflicto consigue que vayan a saltar ou a cadar unha escala de carácter regional, moitas veces. Ou van a, é dicir, por dicirlo con outras palabras, a localización ou a identificación dun conflito de carácter local vai levar a opinión pública a reflexións de carácter máis xenérico, que teñen que ver con cuestións de fondo, por exemplo, neste caso, sobre como se organizan as infraestructuras de comunicación e cal é o modelo de desenvolvemento económico o que se debe ou non se debe ir. Neste sentido, a autoestrada, nos debates ou no discurso en contra da súa construcción, é presentada como unha infraestructura
que desartella o territorio, en este caso Galicia rural, e que desartella o país no seu conxunto, fomentando o desequilibrio entre costa e interior, entre Occidente e Oriente, e incrementando as desigualdades sociais e económicas dentro do país. É dicir, dábase o paradoxo de que os principais afectados pola construcción de autoestrada eran comunidades rurais ubicadas no seu trazado, pero ademais esas comunidades rurais que ian ser as maiores afectadas pola construcción eran tamén aquelas que probablemente quedarían peor comunicadas ou máis incomunicadas como consecuencia da construcción da propia autoestrada. É dicir, dase aquí un paradoxo que eleva, digamos, o nivel de discusión a outro, digamos, a outra escala. E supoño que é un tipo de debate que aos que estamos aquí non nos resulta en absoluto alleo, non? É unha cuestión que sigue sendo estas problemáticas dos desequilibrios demográficos, de desenvolvemento económico, do desafiamento territorial e do abandono do mundo rural, pois son unha cuestión que están permanentemente na actualidade. Bueno, pero digamos que os actores que estaban en contra da construcción de autoestrada non se quedaban en estar en contra, senón que propuñan algunhas alternativas que tiñan que ver co sistema de comunicacións galego e que consistían fundamentalmente en cousas que tamén vos soarán en parte, non? A potenciación do ferrocarril e tamén a potenciación das estradas nacionais chamadas de tipo Revia que servían daquela, e sirven hoxe aínda con máis dificultades, para articular núcleos territoriais interiores. Propoñían, digamos, potenciar a rede de estradas existente e potenciar tamén, digamos, as comunicacións ferroviarias. Bueno, isto polo que fai o discurso en contra. Pero hai que entender tamén os discursos a favor e as lógicas que hai detrás dos discursos a favor. A favor da construcción da autopista do Atlántico, pois estaba fundamentalmente a empresa concesionaria, Audasa, non? E, lógicamente, tamén o goberno que estaba propiciando e impulsando este Plan Nacional de Autoestradas. Pero non éramos únicos, non? Xunto coa empresa, xunto con a autopista do Atlántico S.A., había tamén toda unha serie de elites locais, fundamentalmente elites locais urbanas, por exemplo, en Vigo, na Coruña, ou en Pontevedra, que apoiaban a construcción da autoestrada. Había toda unha serie de colectivos profesionais que apoiaban ou apoiaron moi abertamente a construcción da autoestrada do Atlántico, e fundamentalmente o colectivo profesional principal foi o Colexio Oficial de Enxeñeiros de Camiños de Galicia, que ademais naquel momento se acaba de constituir, porque ata daquela fora unha delegación do Colexio Oficial de Enxeñeiros de Camiños, Canais e Portos, que tiña únicamente sede en Madrid e outras grandes cidades, e ademais tamén toda unha serie de medios de comunicación fundamentalmente na órbita do que poderíamos chamar o oficialismo, non? É dicir, no caso dos enxeñeiros de camiños, a colaboración coa empresa foi moi grande e, de feito, en boa medida, os argumentos que a empresa enarbolou a finais dos 70 para justificar a construcción da autoestrada do Atlántico eran argumentos directamente elaborados polos enxeñeiros de camiños, polo Colexio Oficial de Enxeñeiros de Camiños de Galicia. De feito, a empresa, no ano 76, elabora un informe técnico, non é por casualidade un informe técnico, que se chama La autopista del Atlántico e sus efectos en el desarrollo de Galicia. Xa está aquí unha idea na que vou insistir un pouco agora, que é a cuestión do desarrollo económico frente á idea de atraso, que é unha idea culturalmente hexemónica e moi potente neste momento. Moi potente neste momento, é unha idea da que somos herdeiros ata hoxe, ainda que fora contestada, non? Interésame moito deste, digamos, argumentario en favor da construcción da autoestrada, falamos un pouco do ton da linguaxe. É unha linguaxe, a linguaxe deste informe é unha linguaxe científica. Fai un estudo económico dos beneficios e dos costes da construcción da autoestrada. E, ademais, unha linguaxe enxeñeril aporta toda unha serie de modelos econométricos sobre os potenciais beneficios para o desarrollo económico. É un informe que, ademais, é un informe bastante moi ben feito. Témolo aquí na Biblioteca Xeral, se vos interesa. Ten un ton moi neutro, un ton moderado, un ton que mesmo intenta usar un perfil baixo a hora de calcular os beneficios económicos da obra. É dicir, intenta non ser directamente propagandístico, senón sutilmente persuasivo. Unha cousa que chama moito deste informe é que minimiza absolutamente os custos sociais. É
O único custo social que recoñece é a referencia que se fai ás expropiacións forzosas. Estas expropiacións non son culpa da empresa porque expropiase en función dunha lei estatal de expropiación forzosa e porque se compensa os afectados en función das compensacións económicas que esa lei establece. E ademais, a cuestión é, sí, isto ten custos sociais, pero os beneficios do progreso son incuestionables e inevitables. E despois tamén é un informe que utiliza argumentalmente como referentes de comparación outros casos de autoestradas construídas en outros países de Europa. Fundamentalmente utiliza o caso de Italia do Sur e das autopistas da rexión do Mezzogiorno. Por que? Fai isto porque o que fai é equiparar os beneficios futuros económicos que para as rexións europeas atrasadas ten a construcción de autoestradas. E por último, un último elemento que quería mencionar para ir finalizando con esta parte. É curiosísimo este informe, que despois amosa unha imaxe, un debate, que é a cuestión de como transmite a atracción que a tecnoloxía e as grandes infraestructuras exercen como unha sorte de nova monumentalidade. Esta nova monumentalidade, isto é, por exemplo, tremendamente coñecido no caso, digamos, do impacto que esa nova monumentalidade, no caso da Ponte de Rande, ten sobre a sociedade civil, por exemplo. É dicir, hai unha atracción pola nova monumentalidade. En fin, o argumento en síntese central é que a construcción do autoestrado atlántico vai ter efectos multiplicadores para o desenvolvemento económico de Galicia e é un expediente fundamental para levar a cabo unha orientación económica do país. Vale? Bueno, como os dicía, este discurso vai ben reforzado polos técnicos, sobre todo polos ingenieros de camiños de Galicia, e tamén, como os dicía, por sectores locais, polas forzas vivas, sobre todo, por exemplo, no caso de Vigo a Coruña. E tamén, por exemplo, vai estar claramente reforzado tamén polas caixas de aforro. As caixas de aforro de Galicia estaban directamente implicadas como, digamos, socias capitalistas na construcción de infraestructura. Vale. Bueno, xa para ir rematando, que creo que non sei canto tempo levo falando. Bueno, para ir rematando. Que conclusións podemos sacar deste conflito socioambiental? O que conclusións sacou deste conflito socioambiental alrededor da construcción do autoestrada Atlántico na segunda metade dos 70? Bueno, en primeiro lugar, unha conclusión que me parece importante, unha idea que me parece importante, que foi un debate que en si mesmo, en este contexto político e cronolóxico particular, que os anos terminais do franquismo e os anos iniciais da transición, foi positivo por dous feitos. En primeiro lugar, porque foi conformador de sociedade civil. Isto me parece importante. É dicir, todas estas movilizacións socioambientais de finais do franquismo e da transición tiveron un papel fundamental, do punto de vista, para a conformación de sociedade civil. E iso, podemos discutir despois, podemos discutir se é un valor engadido que se inside, digamos, nuns antecedentes que despois se activan ante o surgimento de outros conflictos, como pode ser o conflicto do Prestige, ou outros. E, por outro lado, tamén ten un elemento, desde un punto de vista positivo, no sentido de que foi conformador de opinión pública. E aquí vou facer un inciso pequeniño. É un momento, este momento da transición, un momento, ou polo menos os primeiros anos da transición, é un momento moi interesante desde o punto de vista do estudio dos medios de comunicación de masas. E fundamentalmente da prensa escrita. Porque atopamos a prensa que vende o movimento e os medios que ainda teñen, digamos, un inserimento público, que teñen un discurso claramente oficial ou oficialista, e atopamos, sin embargo, que os medios de comunicación privada están descubrindo eles mesmos a liberdade. Están descubrindo, é dicir, é chamativo ver como en diarios que hoxe é difícil diferenciar do DOGA, en diarios escritos que hoxe mesmo é difícil de diferenciar do DOGA ou de campañas, basicamente, de propaganda política, como son tremendamente permeables a calquera tipo de conflicto, e sobre todo os actores que participan en conflicto. Calquera conflicto que vexades, como en Crobas, como de Autoestrada, como o de Valdaio, atoperedes en eses medios. Estou pensando basicamente en medios de ámbito galego, estou pensando na Voz de Galicia, estou pensando en Ideal Gallego, estou pensando en Faro de Vigo. Veredes que prácticamente
reproducen sen ningún problema os comunicados de todos os actores, e tamén dos actores que protagonizan a protesta. Que pasa? O conflito de autoestrada coloca os medios de comunicación privados nunha situación moi complicada, porque teñen esa tendencia nos primeiros anos da transición, pero ao mesmo tempo a Audasa fai un investimento moi importante en publicidade en eses medios. Isto xa fai un investimento importante porque, como a construcción de autoestrada é algo contestado, ten que contrabalancear isto a través dos medios de comunicación. E veredes, se analizades en estes anos, por exemplo, o de Galicia ou o Ideal Gallego, veredes, dos periódicos da Coruña en este caso, veredes que hai páxinas enteras de publicidade de Audasa. Outra cuestión, outra conclusión, sería que os discursos e os argumentarios, tanto a favor como en contra da construcción da autoestrada, están fortemente influenciados e mediatizados polos científicos sociais. Sociólogos, urbanistas, arquitectos, economistas, xuristas, e chegan a participar non só científicos sociais, senón tamén, digamos, sectores profesionais e intelectuais que representarían, digamos, o ámbito das ciencias puras ou das ciencias exactas, non? Médicos de camiños, biosanitarios, médicos, etc. Por exemplo, hai algún estudio médico sobre os efectos da autopista sobre a saúde pública das persoas nas zonas afectadas, fundamentalmente sobre que efectos podería ter sobre a súa saúde mental. En este sentido, isto reflexa o gran salto cara adiante que as ciencias sociais no marco estatal, que se produce nas ciencias sociais no marco estatal das décadas dos 60 e 70, é que é algo que realmente é parello o que está a acontecer no contexto máis xenérico do mundo occidental. É un momento tamén moi claro de unha vontade de implicación directa nos debates da opinión pública e de participación directa na mobilización por parte das ciencias sociais. Bueno, outra conclusión que sacaría daqui. Desde o meu punto de vista, a cuestión central neste conflicto é o debate, a cuestión central deste debate é que modelo de desenvolvemento económico se quere para Galicia e que consecuencias territoriais, desde o punto de vista do artellamento e da organización do territorio, tería ese modelo futuro. Este debate, ao mesmo tempo, insírese tamén na cuestión, que é unha cuestión culturalmente hexemónica no momento, como dicía antes, do atraso. O debate sobre o atraso económico de Galicia é completamente transversal a todos os actores implicados no conflito. É dicir, tanto os que están a favor da construcción da autoestrada como os que están en contra da mesma. Sabedes, por exemplo, que o momento dunha tese que vai ter as teses de Xosé Manuel Beiras sobre o atraso de Galicia, pois, dende fines dos anos 60 e durante os anos 70 e 80 e máis aló, pois teñen unha enorme incidencia. É dicir, este é un sustrato común. É dicir, a diagnose do atraso non se cuestiona, a cuestión, o debate está en cales son as mellores vías para a saída dese atraso. Se a autoestrada é unha vía correcta ou a autoestrada é, por decirlo de outra maneira, unha vía que vai facer vai ser agudizar ou afondar ese modelo de desigualdade interna que se estaba esbozando. Bueno, outra cuestión importante, ou, digamos, como se enfrontan estes discursos. Bueno, aquí está de fondo tamén a cuestión da teoría da modernización, e tamén o marco socioeconómico do desarrollismo. O que defenden os partidarios da autoestrada, en realidade é que a autoestrada vai ser parte dun modelo difusionista de desenvolvemento económico regional. É dicir, o que vai facer a autoestrada, segundo eles, é dinamizar a actividade económica, vai permitir, segundo eles, a especialización agrícola de Galicia, vai permitir o establecemento de novas localizacións industriais ou vai supoñer un incremento dos fluxos comerciais. E, ademais, todo isto vai ser posible gracias fundamentalmente a un factor clave que é o factor tempo. A autoestrada vai supoñer un aforro de tempo nas comunicacións internas do país. Pola contra, os que fan unha interpretación crítica ou as actores, os colectivos, tamén as comunidades rurais que fan unha interpretación crítica, consideran precisamente o contrario, que a autoestrada vai ser un elemento desartellador do territorio e da economía galega. A autoestrada, segundo estes sectores, equivalería a unha nova industria de enclave, encargada da detracción de excedentes e de capitais galegos cara fora.
e reforzaría, polo tanto, isto tamén é moi característico, digamos, do debate intelectual do momento e tamén do debate político do momento, se reforzaría un modelo de desenvolvemento económico exóxeno, é dicir, alleo a Galicia, imposto dende fora, e isto conecta con as daquela moi importantes en toda a esquerda, particularmente a esquerda nacionalista, pero non só, teorías do colonialismo interior, non? É dicir, no que se incide, digamos, onde podedes, o marco, digamos, teórico-filosófico, no que se incide en parte o discurso dos colectivos que se opoñen, ten que ver con isto. Bueno, outra cuestión que quería traer un pouco a colación, a cuestión dos ecos actuais, máis ou menos actuais deste debate, non? Eu creo que o debate, desde o punto de vista lamentablemente non suficientemente amplio, en torno á pertinencia ou non da construcción do AVE, en especial da conexión de Galicia coa meseta a través do AVE, pois é un tipo de debate que cando eu vexo o conflito da autopista me resulta moi familiar. É dicir, ainda que os tempos mudaron, as lógicas profundas do modelo de desenvolvemento que se quere ir ten que ver con isto, non? Digamos que a construcción do AVE tamén, digamos que se relaciona con un debate complementario que sería non só Galicia, senón tamén en outros territorios do Estado, o abandono das infraestructuras ferroviarias, digamos, de comunicación interior destes territorios, non? Como o modelo de construcción de diseño da rede ferroviaria centralista español que ven no século XIX, o que se fai é reforzarse en perxuizo, digamos, das comunicacións de rede pública. Para finalizar, indo un pouco máis o que nos trae aquí, non? Que podemos ver sobre a comunidade a través dese tipo de conflicto? Pois o que chama atención, o que chama moito atención é, desde o meu punto de vista, a fortaleza e a capacidade de resiliencia das comunidades rurais en contextos socioeconómicos, políticos e culturais moi adversos. É dicir, temos que pensar que os comezos da década dos 70 é un momento no que esas comunidades rurais están todavía experimentando as consecuencias de impactos moi profundos de procesos como, por exemplo, a cuestión do éxodo rural. Sabemos de sobra que as comunidades rurais galegas, como as do resto do Estado, sufriron un éxodo rural masivo, tanto as grandes cidades do país, internamente, como do Estado, como, sobre todo, digamos, a emigración, a vaga migratoria dos 60 e comezos dos 70 ata a crise do petróleo cara a Centro Europa. Evidentemente, eso tivo efectos desafiadores sobre as propias comunidades, é dicir, comunidades que están nunha situación pasando por unha situación de emigración, movimentos migratorios moi importantes, por unha situación de comezos do proceso de desagrarización, por unha situación de comezos dun proceso de avellentamento, teñen, sin embargo, no marco destes conflictos, unha capacidade moi importante de resiliencia que demostra tamén probablemente un elemento estructural de fortaleza histórica no tempo, que demostra tamén a existencia en períodos históricos previos de dinámicas e tradicións importantes de protesta e movilización. Sería importante que nos preguntemos ata que punto existen tradicións e culturas políticas de movilización precedentes en aqueles espazos rurais que protagonizan as loitas socioambientais de finais dos 60 e comezos dos 70. Isto é unha cuestión, é dicir, un momento de dificultades demográficas, un momento de comezo da desagrarización e un momento, sobre todo, onde a hexemonía cultural do mundo urbano sobre o mundo rural está moi marcada, porque en relación con ese paradigma do atraso cultural, económico e mental do que falaba antes, o rural, se hoxe para moitos sectores da poboación se identifica co atraso, nos anos 60 e 70 identificábase aínda moito máis. É dicir, apenas había elementos positivos como os que temos hoxe de redescubrimento ou valorización do mundo rural. E a segunda conclusión respecto da comunidade que quería presentar é que moitas veces estes conflictos socioambientais que teñen lugar no mundo rural vense ou interpretanse como unha ferramenta de penetración política de partidos e sindicatos, partidos políticos e sindicatos
da esquerda, e fundamentalmente da esquerda nacionalista no mundo rural. É verdade que o Partido Comunista de Galicia, ou as comisións campesinas do Partido Comunista, ou as comisións labregas, ou a Unión do Pobo Galego, digamos, ás veces, cando ve as súas fontes, parece que están buscando a toda a costa estes conflictos, por unha cuestión bastante lógica de estrategia política, porque son elementos fundamentais para a movilización da comunidade, pero a nivel, digamos, a nivel nacional, a nivel galego. É verdade, non? Pero moitas veces as propias organizacións interpretan o conflicto, o seu desenvolvemento e os éxitos como consecuencia da participación nos conflictos de elementos alleos, de actores alleos. Pero, en realidade, cando un escarba un pouco e investiga un pouco, ve que as propias comunidades rurais tiveron, desde o meu punto de vista, unha gran capacidade de axencia neste tipo de conflictos. Realmente, cando ves o conflicto, non sabes quen está instrumentalizando a quen. Se sindicatos e partidos políticos a comunidade rural, ou non é máis ben a comunidade rural quen é capaz de utilizar no seu beneficio nun conflito concreto os recursos que aliados externos relevantes están ofrecendo. É dicir, creo que tradicionalmente, non tanto historiográficamente, pero desde o punto de vista sobre todo dos discursos políticos, isto non se viu así. Eu creo que hai que poñer o foco na capacidade de axencia da comunidade para manexar recursos exóxenos no seu beneficio no curso dun conflicto. Probablemente de todo isto, do que vos falei, esta me parece, para min, unha das consecuencias ou das conclusións máis relevantes, un pouco desta nómina de conflictos socioambientais da que viñen falar aquí, en da que finalmente debruceume casi máis na cuestión do conflicto do autoestrado do Atlántico. Gracias.